Ben, boas noites, estamos aquí un xoves máis. Vale, perdón, estaba eu co son aberto por outro lado, entonces claro, escoitábanse cosas raras. Estades tortos, non? A ver, que vos poño dereitiños. Sí, perfecto. Bueno, que tal? Comentádeme. Boas noites, tais. Que tal? A ver, estou a subir un PowerPoint, entonces, mentras tanto, pois non sei que deixarei un pouco da vida ou non. E nada, explico-vos tamén que a este directo chameille conspiración e outras drogas porque as teorías da conspiración poden ser moi adictivas e poden chegar ata, digamos, apartarte de certas amizades, non? Cando estás moi metido nas teorías conspirativas, cando chegas a ese estado de iluminación que todo bon conspirador alcanza algunha vez, donde ti crees que eres o único iluminado que ve a verdade, moi probablemente te acaban tomando por tolo e acabes perdendo amizades, non? Entonces, as teorías conspirativas, este mundo de un pensar alternativo da realidade, conleva esta parte perigosa, non? Porque claro, en que medida, que era o que quería decir? Non sei, non estou moi... Antes de entrar a directo entroume como moito sono de repente, entón estou intentando reactivar as neuronas. Con ser friki tampouco é para tanto. Xa, pero bueno, ti sabes, hai xente que chega a ese estado de iluminación donde pensa que é o único que é capaz de ver a verdade detrás das cousas. E ata que punto hai que ter cuidado con iso, non? Porque claro, está claro que todo está manipulada, toda a información que chega a nós hai que mirala e repensala, pero ata que punto hai que facelo ou ata que punto podes non fiarte ou podes fiarte, non? Donde está o límite? Como saber que estás no camiño correcto ou que se che está indo a pinza moito coa teoría conspirativa? Iso é algo complicado. Entón, bueno, imos retornar Eurovisión porque nos quedaron moitas cousas no camiño e precisamente moitas cousas conspirativas. Eu agora xa entrei un pouco tarde directo porque estaba eu aquí entretida tomando notas e aínda me quedan un par de cousas, non? Porque eu este ano estou moi enfadada porque todo o mundo falou de Bambizac, a de Irlanda, e esqueceronse de falar do máis habitual que é en Eurovisión, que é a teoría da conspiración masónica, de todos somos masóns, e non metín as imaxes, pero non pasa nada, porque comparto a pantalla do ordenador e non pasa nada, que buscamos aí no Google e xa está. Entón, vou meter o PowerPoint. E imos comezar tamén por outra das cousas que me chamou moitísimo a atención que ninguén comentou. E é que a forma escollida para o escenario de Eurovisión era unha cruz grega, concretamente, non? Pois claro, isto pois non é raro, non? Porque, bueno, é unha forma xeométrica que ademais pareceume moi adecuada, pareceume un escenario... Non, de verdade, pareceume un escenario moi versátil, moi cómodo tamén para o público, non? Porque os artistas podían actuar como dirixíndose a todas as gradas, e ademais fixérono, non? Sacáronlle ben partido ao escenario, o sea que gustoume esta opción, pero chamoume moita atención. Todo é satánico salvo o catolicismo. Pode ser. Ou pode ser, espera, que agora vamos continuar coa teoría conspirativa. Isto en canto ao escenario, hai que telo presente. É unha cruz, vale? Pues, a min
chamou a atención, pero non moito. Pero o que máis me chamou a atención foi que na final apareceu creo que é Victoria, non? A princesa de Suecia, sí, é Victoria de Suecia, non? E Victoria de Suecia levaba uns pendentes xigantes con unha cruz latina. E digo, ui, que cousa tan curiosa, non? Isto diste, bueno, é que estamos en Suecia e a bandeira de Suecia é unha cruz, é unha cruz campo azul, perdón, é unha cruz de ouro sobre campo azul, non? A verdade é que non mirei moito a historia da bandeira de Suecia para contárvelo, pero está claramente vinculada co cristianismo, eso non é ningún segredo. Entón, chamoume moito a atención que a maneira de representar a Suecia fora a través pois da cruz, non? Que non renegaran dela. E pareceume tamén moi curioso que non se mencionara nos análisis que se fan da escenografía de Eurovisión, que non se mencionara este detalle como guiño a Suecia. Pódese pensar que porque é algo moi evidente, non? Pero cantas veces nos escriben artigos, non? Contándonos o máis evidente, non? Porque hai que ir tamén dende o sinxelo ao máis complicado, non? Pois podían empezar por aí. Pero non, parece que se pasou por alto, a min case me chama máis a atención que non se mencione que a que utilizaran este símbolo, non? Porque ten totalmente sentido en relación a idea dos símbolos suecos, pero, bueno, non se remarcou moito, me pareceume curioso. Isto como detalle, pero tede presente que isto é importante, que o escenario tiña forma de cruz, porque sen ter isto presente non imos entender a gran teoría conspirativa. Pero antes diso, por suposto, vamos a dedicarlle unhas palabras a Nemo, porque tamén nos quedou de analizar o outro día. E, por suposto, como falei das políticas queer en Eurovisión e das políticas queer a nivel europeo, non o vou a repetir, pero basicamente agora mesmo forman parte da construcción da idea dunha Europa plural e aberta e libre, non? Son todas as bondades das democracias europeas e o seu máximo expoñente, pois, atópase na defensa do queer. Só é así, estáse a utilizar como marketing e como marketing político. Isto tampouco é unha gran teoría conspirativa, todo o mundo, todos o sabemos, non? No caso de Nemo, é moi interesante porque a súa declaración de non binario fixo hai pouquiño antes de comezar a selección para presentarse a Eurovisión por Suiza, non? Pero aquí hai outra teoría, aquí hai outra cousa que naide analizou, que o rapaz chamase Nemo. Nemo de nome de nacemento, o sea, os pais chamaronlle Nemo. Entón, claro, Nemo é un protagonista tamén dunha coñecida película que se chama Buscando a Nemo. Todo o mundo a coñece, non? Non fai falta que vos fale de Buscando a Nemo. Entonces, eu creo que as cores que Nemo utilizou na final eran unha referencia a Nemo, o pececiño, o peixe payaso. E vos diredes, bueno, que ridículo, non? A ver, Nemo naceu é do 99, naceu no 99, o sea, a peli coñece. Ter tivolle que facer gracia que se chamara como a él, isto fijo. E por que utiliza as cores do peixe? Por que fai esta referencia ao peixe? Faille gracia ter o nome do peixe? Non. É que o peixe payaso ten unha peculiaridade biolóxica que pode cambiar de sexo dependendo das condicións
do seu ecosistema. E claro, Nemo declarouse non binario. Vedes a relación? Porque esta teoría, esta característica dos peixes payaso adoitase apuntar moitas veces dentro das teorías queer, non? Como explicación, non? Ou como mellor dito, como reforzo destas teorías en exemplos que se atopan no mundo natural. Entonces, a referencia ao peixe eu creo que está máis que clara. E diredes, volviches te tola, como vai facer unha referencia así? Non, é como un pouco infantil, non? O de Nemo, películas, isto non é como unha teoría artística super pensada. Pero, e aquí ven o detalle, a primeira canción pola que Nemo se fixo conocido en Suiza foi unha canción que sacou en 2015 e que se chamaba precisamente Clownfish, é dicir, peixe payaso. O sea que, sí, Nemo estaba a facer unha referencia á película, pero tamén aos peixes payasos por unha clara por trasladar esa idea do non binarismo, dos cambios de xénero, sexo e todo o que sexa. Non vamos a entrar nas teorías nin nas cuestións queer máis do que xa entramos, pero aí estaba a idea. Tamén me pareceu moi curioso que nos artigos nos que se falaba de Nemo non se comentara este uso da cor, non? Xa sabedes, eu sempre polo simbolicor. Que me contan por aquí tais, que eu enredei a contarvos a teoría. O que molou é que Bambi e Nemo estiveron xuntos en Eurovisión. Disney comeza a cobrar vida. Ostras, non o pensara. Pois non o pensara. Ten razón. Disney comeza... Claro, Nemo no 99. Bambi Zook do... Bueno, son máis ou menos da mesma xeración. O mellor son esta xeración, a xeración Disney. Son un pouco máis novos que a min, pero somos esa xeración que se criou coa segunda época dourada de Disney, non? Pois o Rei León, a Sirenita, Nemo, en fin. Entonces, supoño que aí tamén se nota un pouco, digo eu. Entonces, bueno, esta é a análise escenográfica que non escenográfica, senón máis ben de vestiario, que non vin que ninguén fixera sobre Nemo. Chamoume moitísimo a atención isto, porque a min parece bastante claro, e queda aínda máis claro cando ves que a primeira canción coa que Nemo Metler se fixo famoso foi precisamente con unha canción que se chama Clownfish. Entonces, curioso, casi son máis curiosos os silencios que as análises ás veces, non? Que cando se analiza algo non só hai que mirar o que está, senón tamén o que non está. Entón, bueno, deixando a parte xa a Nemo, imos a pasar a Bambi Zac, que é o que nos interesa. A ver se o fago ben, porque é complicado, Entonces, Bambi Zac. Esta é a performance que máis polémica causou en Eurovisión en 2024, que para iso metedes a min detais. Bueno, é a performance, por suposto, que máis polémica causou en redes sociais, que máis espantou a xente, que máis namorou por outra parte. Eu canto máis a vexo, máis me gusta, sinceramente, canto máis a vexo, máis me gusta, e, aunque non é unha canción que digas para ganar Eurovisión, sí que creo que crearon unha escena e crearon un momento realmente artístico e sacaronlle partido a moitos elementos. En canto á escenografía, en canto a cámaras, en canto a cor, en canto a todo. Entonces, está interesante porque, como xa dixemos tamén no programa anterior, Eurovisión agora mesmo non é só un concurso de
canción. Nesta última década, sobre todo dos 2010 en diante, por poñer unha data así un pouco tal, ou despois de pasar esa época dos 2000 un pouco extravagante, temos unha Eurovisión que intenta sacarlle moito partido a escenografía, non? Que se intenta xogar moitísimo con iso e con crear un programa de televisión. Non hai que perder iso de perspectiva. Bueno, Alba Bizac, o problema é que ela preséntase como unha, creo que como unha bruxa, presenta a canción como unha canción de Ouija Pop, sempre pronuncio en versión alemana, Ouija Pop, non? Porque nas súas actuacións intenta incluir os elementos que configuran a súa vía espiritual, digamos, non? Ela é neopagana ou dice bruxa neopagana, non sei exactamente de que rama, pero podemos supoñer que hai algo de Wicca por aquí, hai algo de neopaganismo, New Age, é que é unha mestura, é unha cousa moi ecléctica. Realmente dá a sensación de que colle todos os elementos que podemos ter no noso imaginario sobre o que é a bruxería, a maxia, o paganismo, a maxia pagana, a Wicca e mestura todo. E sae isto. Entonces, quen é moi purista, dirá, esta non é bruxa, nin bruji, nin wicana, nin é nada, efectivamente, non o é. É que non lle molesta que todo se mesture así, bueno, pues dirá, pues, bonita performance, polo menos, non? Entonces, a idea é que como ela se presenta así como bruxa ou feiticeira, non sei exactamente cal é a palabra que utiliza witch, supoño, nos traducimos por bruxa, con moitos matices, que estou pensando en Ana, que me vai dicir, pero bueno, con moitos matices, a traducción máis rápida é esta, bruxa. Entonces, como se presenta así, e como presentaba a súa canción como un ritual, como presenta a súa arte como un ritual que executa no escenario, pois claro, a xente asustouse un pouco, non? Porque en plan, claro, simboloxía esta que consideramos como demoníaca, satánica, escura, de maxia negra, esa sería mellor a palabra, maxia negra en xeral, pois claro, a xente está como espantada, Dios mío, que estamos vendo? Estánnos facendo pasar por un ritual satánico. Tamén pensaba en está por aquí, non manifestas. Non está, venos en diferido, así que mandamoslle un saúdo, que sei que nos vai ver. Entón, volvendo a Bambizac. Agora que xa vos contei que ela mestura todos estes elementos, esta artista, estou non tratando en feminino, pero non debería, porque ela tamén é non binaria, e de feito, se buscades na súa páxina de Wikipedia, veredes que está definida como persoa artista. Entón, non sei por que acabo eu sempre levada ao feminino, pero non deberíamos deixarnos levar. Cuestión que, bueno, tamén un uso da cor en referencia a súa característica de persoa non binaria, a bandeira do non binarismo é branca, rosa e azul, non recordo exactamente a orde, e esas son as cores predominantes. Na súa performance, xunto co negro, tamén, por suposto, a canción chamase Doomsday Blue, é dicir, destrucción azul, non? Entón, aí está esas tres ou 4 cores que temos que incluir o branco tamén, e de feito, cando quita o vestido negro e se queda neste vestido de azul, branco e rosa,
esas cores son precisamente as da bandeira non binaria. Aquí vai aparecer Mr. D'Artagnan para conspirar, di Adranciño. Pois, se me dá tempo, igual sí, como vai axurdindo. A verdade é que, de momento, estamos coa conspiración Eurovisión deste ano, e despois o que xurda. Vou ter que facer moitas, senón vou ter que facer moitos programas de conspiración a outras drogas, cousa que non me molestaría. Así, investigo unhas cousas que teño por aí pendentes. Pero bueno, seguindo con Van Bizac, azul, blanco, rosa, ¿no? Sí, azul, blanco, rosa. Claro, que lle pasa a esta canción? Esta canción abre con unha palabra máxica. Bueno, con unha referencia a unha palabra máxica, porque despois hai quen discute cal é a palabra e como é. Exactamente. Unha palabra coñecida por todos. Abracadabra, non? Decimos en español. Ela pronuncia Avada Kedavra. Avada Kedavra. Pois claro, aquí a xente xa ponse, ai, porque estamos a facer unha invocación, non estamos a abrir ese conxuro. Non? A canción continúa, bueno, que se ibades, por certo, que me di Adranciño, que todos somos uns antisemitas, parece ser, segundo can. Bueno, este abracadabra, por certo, que é unha palabra pois, que utilizan moi banalmente os magos, non? Por exemplo, cando sacan un coello da chisteira ou cando fan algo, abracadabra, non? Como a cousa máxica por excelencia. Parece que a primeira mención coñecida desta fórmula máxica aparece nun libro que é o Liber Medicinalis de Serenus Ammonius. Esta palabra aconsellaba el para levala como amuleto escrita para aquelas persoas que tivesen febres terciarias, é dicir, malaria, non? O sea, é unha palabra sanadora. E isto creo que é o importante na canción, porque ao longo da letra, xa que abre con esta abracadabra que supoño, imagino, que xa que está metida nestas correntes neopaganas e de maxia, coñecerá o sentido de sanador desta palabra, porque cadra bastante ben co que dice o resto da letra, non? Entonces, a súa letra, máis que ser un conxuro e un maleficio, como din moitos, parece máis ben un exorcismo, unha maneira de sanarse ela a través dese conxuro. Sí que é verdad que lle desea todos os males ao seu iba a decir ex, pero esta canción escribiu unha despois dun abuso sexual. Na canción parece que se refire a un ex, pero ten este tinte biográfico, non? Ten este tinte biográfico. Entón, sí que é verdade que en parte dunha canción, en parte da canción di que o galla che saia todo mal, sabes? Toma por saco en que a partir de agora todo sexa malo para ti. Devolvocho todo. Pero ten esta outra lectura tamén de sanarse ela. Ou así entendín eu a letra, máis ou menos. Volvendo á abracadabra, por exemplo, entre os cabalistas usouse moito, sábese que en Inglaterra, que estaba pensando se era en Gales ou non sei onde, bueno, da igual, en zonas de Inglaterra as persoas poñían esta palabra na porta durante oleadas de peste que houbo para protexerse, non? O sea, que era unha palabra que parece que está vencellada a afastar o mal, pero non calquer mal, senón a enfermidade. Por exemplo, Aleister Crowley, o famoso mago, Aleister Crowley decía que a palabra verdadeira era abracadabra, con
con unha H aí aspirada polo medio, non? Tais que está por aquí aplaudíndome, aí está, é como o Averno do Estanxo con Raiden, hai que entendelo. Aranciño, nin can nin jan, un intermedio. Momento, que Pelusa, que queres? Deitaste? Ou queres ali? Que queres? Vou seguir, A ver, tú decide. Teño que sacar a pelusiña. Un momento. Desculpade, os gatos mandan. Veño nun rato que teño que escribir dunha batalla inventada que se celebra hoxe. Vale, perfecto. Non pasa nada. Eu, mentras tanto, vou seguir, Despois sempre nos podes ver en diferido. No medio da canción, é que non lembro a letra con exactitude, pero no medio da canción tamén pronuncia outra palabra, que non é unha palabra máxica, pero é unha palabra relacionada coa maxia, que é judú. Judú dice, judú, todas as cousas que fas deprímenme. E logo siga a letra, isto que o tiña apuntado, ves? O judú é un sistema máxico da comunidade afroamericana. Un sistema máxico que se segue sobre todo no sur de América, que ten vencello con... No, bueno, en Nova Orleans, por suposto que se utiliza o judú, sabes que ali tamén se practica o vudú, que non hai que confundilos. O judú é un sincretismo que se dá entre as tradicións africanas e relixións abrahámicas. E digo así porque non só é un sincretismo co cristianismo, senón que tamén ten tintes islámicos, porque os escravos que viñeron de África non só tiñan as tradicións animistas de aí, senón que había tamén comunidades islámicas xa por ali, bueno, pois eso, pois outros tipos de tradicións. E iso, repito, non hai que confundilo co vudú, pero moitas veces entremézclanse, sobre todo na zona de Nova Orleans. O vudú, por exemplo, é máis de tradición caribeña, temos vudú en Haití, temos vudú, pois iso, nas illas, todo iso. O judú, por exemplo, é a tradición que utiliza o gris, que son estas bolsiñas de pó máxico, pois iso que tamén venden en Nova Orleans, non? Entón, por iso hai moita confusión, e eu mesma ás veces confúndome, pero bueno, deixade máis ou menos con que o judú é un sistema sincrético entre as tradicións africanas e relixións abrahámicas, e o vudú está baseada máis ben nunha relixión de tipo animista, vale? Entón, eso, ela fai referencia tamén ao judú. E aquí é onde podemos sospeitar que ela tamén fai unha mestura de cousas, non? Na canción, e nos seus símbolos e todo, aínda que intenta, por exemplo, facer unha referencia a Irlanda por medio, primeiro, de usar a escritura Ogham, que a levaba na cara escrita, levaba algo sobre Palestina escrito, aunque despois na final pedironlle por favor que non o levara, xa sabemos como son as políticas de Eurovisión, e tamén levaba un triskel aquí no terceiro ollo, no entrecello, entre outras cousas, non?
Pero a parte máis espectacular da que non puxen foto, porque para que vou poñer eu foto deso, era que toda esta canción, todo este ritual tiña lugar sobre dentro dun círculo de candeas e sobre un pentagrama. Vou a buscalo e a compartírvolo, porque agora que lembro, podo poñer o vídeos en imaxes, sabes que vou poñer vídeos en vou poñer o vídeo sen porque é máis práctico, porque acabo de lembrar. Sí, veño un pouco sobre a marcha, non me preparei moito, pero vos confiade no proceso. Vos confiade no proceso. De verdade, é que vai a meses máis tolos, non vou empezar a queixarme. Vos confiade no proceso. Como poso un vídeo sen imaxes? No, quero dicir que non puxen imaxes no PowerPoint, pero podo compartir a pantalla co vídeo e sen son. Quería dicir sen son. Quería dicir sen son. Non quería dicir sen imaxes. Mas que non estou, eu hoxe non estou. A ver. Tampouco vamos ver a actuación, O que pasa é que quero buscar o do pentagrama para falar del e para falar doutro detalle. Bueno, aquí a tedes, facendo as súas cousas máxicas. O triskel na fronte, estades a velo, verdad? Si estades. Por suposto, a lúa, que é outro elemento máxico moi importante, non? Un pouco de referencia tamén a Baile co macho cabrío, aínda que non sei o significado da danza e da canción non teñen que ver exactamente con eso, a referencia visual é esa, non? Estamos, diríamos, nun aquelarre. De unha, pero bueno. É unha mistura totalmente, non? E aquí ven a parte do círculo de candeas con pentalfa ou pentagrama ou estrela de 5 puntas ou como lle queirades chamar. Asociada, extremadamente asociada ao satánico e ao maligno por culpa do ocultismo, das correntes ocultistas do século XX, pero en realidade o pentagrama, despois verémolo, porque o teño no PowerPoint, isto tamén o explicou maravillosamente Ana na súa conta de Facebook, cando fixo toda unha revisión da historia das estrelas de 5 puntas. Pero bueno, o pentagrama tamén o atopamos nas catedrais románicas e atopámolo en moitos outros sitios. Antes do século XX o pentagrama tiña un significado un significado distinto a este, porque realmente o significado antigo non está moi claro, non? Digamos que en cada ámbito cultural se entendeu ou se explicou dunha maneira diferente. Verémolo agora no PowerPoint. Pero o que pasa é que non só utiliza o pentagrama, é que utiliza outro símbolo moi sutilmente. E isto, digo sutilmente, explícovolo agora, non sei. Onde está? Creo que era a partir de aquí. Maravillosa toma esta, por certo, encantoume. Sacáronlle pouco partido, iso hai que decir. Aquí está.
Esta, toma. Ese tipo de círculo con moitas puntas, como unhas con moitas puntas, a min lembroume a certos, é que non sei como se chaman, creo, digamos selos, certos selos que se utilizan na India, ás veces veredes este tipo de figura co OM escrito dentro. Non estou tola de todo porque eu vin unha foto de Bambi Zack donde leva aquí un falso tatuaxe, porque vin outras fotos donde non o ten, así que tiña que ser un falso tatuaxe, onde precisamente levaba o OM dentro desta estrela que, digamos, parece que imita como flor de loto moi escamatizada, non? Recórdame o seno de OM. Entón, aí é onde vemos que toda a performance é unha cousa super ecléctica. Vedes que aquí neste fondo agora tedes unha triqueta, tedes unha runa, bueno, hai varias runas, creo que esa é a Alwis. Bueno, a triqueta, a runa, o triskel, non, en referencia tamén á súa o pasado máxico pagano de Irlanda. É todo unha mistura. É tal mestura que isto non pode ser un ritual, porque ti, se faz un ritual concreto dentro dunha tradición concreta con uns elementos moi concretos e moi enfocados. Isto é unha cousa como moi difuminada. Ti, se estás invocando aquí algo ou a alguén, vai aparecer de todo menos da quen querías chamar, sabes? O sea, como... No, ahora estou exagerando porque en realidad non sei exactamente como sería ritual, pero eu imagínome que tal mestura de linguaxes simbólicas e tal mestura de elementos, creo que a chamada, se estás invocando a alguén, non é moi clara, sabes? Non está moi enfocada a cousa, diría eu, diría eu. Entón, cáusame moita risa a xente que se espantou, a min, non sei, se fora un anxo, un demo ou calquer bicho, bicho non, perdón, entidade etérea de outro plano, ao que están intentando invocar a este plano con isto, estaría un pouco perdido. Eu creo que non me daría por aludido, sabes? Escoitaría como ruido de fondo e diría, pero que é iso? Pero non me daría por aludido. Perdón. Se non fago un chiste de merda. Non son eu. Son mandalas que referencian ao Mercabar, resumindo rápido e mal. Sí, pero a ver, mandala, pero claro, é que eu mandala teño a idea deste mapa mental complexo tipo tibetano, sabes, que son moito máis complicados. Este é só un elemento pequeno do que estaría dentro dun mandala. Pero bueno, sí, é dicir, remítenos a esa tradición visual como mínimo, vale? Aí é a donde quería eu chegar. E, bueno, todo o demais, pois, maravilloso, e, por suposto, o gran colofón final de Crown the Witch. E aquí, pois claro, temos unha referencia directamente cristiana, non? Referencia, bueno, brazos en cruz, o Crown the Witch escrito entre algo que parece como tinta que gotea, pero dá aspecto tamén de coroa de espiñas, e, por suposto, o círculo de candeas que fai un pouco tamén de referencia de coroa, non? Entón, hasta aquí poderíamos decir que é un elemento un pouco satánico. Satánico en canto a
oposto aos elementos cristiáns, unha inversión dos elementos cristiáns. Porque, por exemplo, nas misas negras ou misas satánicas, non? Normalmente o que se fai é unha inversión da Eucaristía. Isto víase retratado moi ben en Sabrina. Digo, se viste desa serie, podedes entendelo mellor. É como tamén o da cruz latina, pero invertida. Non? Ao final, os satánicos son cristiáns. Están dentro da cosmovisión cristiá. Están polo outro lado. Certas correntes satánicas. Despois están as outras que teñen influencias orientais, corrente da man esquerda. Isto explicouno moi ben un satanista que trouxemos Paco Cela e eu a nosa outra canle, vou aproveitar para facer publicidade, que se chama Xanelar de Espiritualidades. E é unha canle que abrimos precisamente para poder entrevistar e ter contacto coas correntes espirituais que temos por Galicia e que son minoritarias ou que, bueno, pues, obviamente non ocupan o lugar hexemónico do catolicismo. Así que aproveito, se queredes, por favor, se queredes contarnos como é a vosa experiencia no camiño espiritual, sexa o camiño que sexa o que sigades, contactadme ou contactadelle a Paco Cela a corte do director, porque estaríamos encantados de poder charlar con vos. Ademais, creo que é un proxecto moi bonito, moi interesante, do que poden salir cousas moi bonitas de colaboración. Bueno, a verdade é que o creamos egoístamente para aprender nós, pero mentras nós aprendemos, pois vos tamén. Entón, nada, que vos animedes, porque non se nos anima a xente, somos moi reticentes a falar do espiritual, do camiño espiritual dun, non? Porque é normal, porque vivimos nun mundo que tende moitísimo a xulgar este tipo de manifestacións. Por outro lado, vivimos nun mundo que cada vez necesita máis abrirse a estas búsquedas, porque os vellos paradigmas están caendo ou estánse quedando obsoletos, non serven como resposta á sociedade contemporánea, entón, realmente a nosa sociedade está buscando. Entón, é o interesante. Atrévete poder que vos a compartir. Xa está, xa paro de facer publicidade. Deixa o link da entrevista, pois está razón, mira, vou poñer o link no chat. Eu creo que ti este vídeo xa o viches, non? Eu creo que sí. Temos, de momento, unha conversa con satanista e unha conversa sobre filosofía e cientifismo, que tamén foi moi interesante, con un profesor de filosofía, co que foi o meu profesor de filosofía. Bueno, deixamos aí polo chat a entrevista co satanista, vos botadelle un ollo a canle, por favor, se coñecedes alguén, animadio, que somos moi vós, que non facemos preguntas extrañas, que queremos aprender, queremos escoitar. Vos vides, contádesnos e nós escoitamos. Entonces, vale, vou quitar a Bambizac, vou quitar o vídeo e vamos volver a Bambizac e vamos volver ao tema da estrela de 5 puntas. Así un pouco por alto, Non son eu aquí experta. Como xa vos podedes decatar, non son nada experta. Eu son como unha abella, ando picoteando todas as flores que vexo polo xardín e despois xa non sei nin por que flores pasei, nin distingo unha de outra case. Teño ese pequeno problema, pero bueno. Ese pequeno problema non é tanto problema. Iso é como cando empezo a poñer os fíos no tear, que se me engrellan todos, pero despois xa lles encontro o sitio. Entón, non hai que agobiarse. Bueno, estrelas de 5 puntas. Temos, polo visto,
Esta é, a ver, a que está á dereita é a estrela dun óculo dunha igrexa que é de San Bartolomé de Ucero. Ucero, por que iba a dicir Ucero? Ucero, en Soria. E o que está á esquerda é, supostamente, un pentalfa que se atopa na filosofía oculta, no libro terceiro da filosofía oculta de Agripa. Non o busquei, eu lín os libros de Agripa e non lembro isto, pero eu non os teño con imaxes. E hai que ter cuidado coas referencias á Agripa porque hai moitas referencias fantasmas. Entonces, xa vos digo, se ides a buscalo, ides a topalo como pentagrama de Agripa, e tamén ides ver que moita xente fala de que Leonardo da Vinci inscribiu o seu home de Vitruvio tamén nunha estrela de 5 puntas, que eu non lle vexo a estrela de 5 puntas por ningún lado. O que pasa é que Leonardo aí estaba resolvendo un antigo problema que era o de como inscribir a un home dentro dun cadrado e dun círculo nas proporcións correctas, non? Entón, a súa resolución foi a que se coñece como o home de Vitruvio. Pentagrama exactamente eu non lle vexo, bueno. Pues, cuidado coas referencias fantasmas e con estas cousas. Por que hai estrelas de 5 puntas? Bueno, eu realmente esta é unha estrela de máis puntas porque remata en corazóns, non? Pero o centro dá lugar a un pentagrama e dá lugar a unha estrela de 5 puntas. No cristianismo parece que se entendeu como as 5 chagas de Cristo. E vedes que este pentagrama está invertido, a punta está cara abaixo. É dicir, que esta idea de que o pentagrama coa punta para baixo é unha referencia satánica, unha esquematización da cabeza do macho cabrío ou de Baphomet, é simplemente unha simboloxía que nos ven do ocultismo do século XX, porque antes este tipo de estrelas de 5 puntas coa punta cara abaixo xa as había nas igrexas. Outra explicación que eu teño visto é que sí, efectivamente, a estrela de 5 puntas representa o corpo humano, como vemos aí á esquerda, segundo o pentagrama de Agripa. E cando aparecen invertidas nas igrexas é porque se está a representar o ser humano mirando ao ceo. Entendedes? É un pouco difícil, o sea, sería como que estás colgado boca abaixo porque estás mirando ao ceo. O sea, un neno pequeno, como debuxa unha persoa mirando ao ceo nun plano? Pois efectivamente, dibuxaría aí coa cabeza cara abaixo. Vale, non tedes que ver o espacio tridimensional, tedes que velo bidimensional. Entonces aí entenderedes esta teoría. Ben, que pasa? Pois que no Islam tamén temos estrelas de 5 puntas. Por exemplo, a bandeira de Marrocos ten un pentagrama, un pentalfa no centro, en sinople. Esta estrela no Islam tamén se interpreta de diferentes maneiras. No caso da bandeira de Marrocos, porque lle din a estrela de David, pero é que a estrela de David ten 6 puntas. O seno de Salomón son 6 puntas, son 2 triángulos cruzados. Houbo confusións na antigüidade con iso, pero digamos que o pentagrama son 5 puntas, a estrela de David son 6. E o selo de Salomón son 6. Dicir, a bandeira de Israel agora mesmo leva o selo de Salomón e a estrela ten 6 puntas. Entonces, a bandeira de Marrocos. Eu, vou ter que acabar facendo diversión con banderas. Fun with flags. Se non vistedes de Big Bang Theory, non entenderedes a referencia cruzada, pero eu, entre os simbolicores e estas cousas, vou acabar facendo, sen querer, diversión con bandeiras.
Ese é o chiste, vai ti a unha tenda esotérica e pidille a estrela de David, verás cal che dan. Joder, pois... Bueno, porque xa estarán acostumados a que todo o mundo se confunda, non? Imagino. Entón, ti vas, e xa o dependente xa sabe. Xa nin te corrige, xa dice, mira, sí, xa sei que está mala. Bandeira Marrocos. A estrela de 5 puntas. Diredes, esta estrela de 5 puntas de onde sae? Aparte de que no Islam se utiliza ou se entende como unha referencia aos 5 pilares do Islam, que por se non o sabedes, teño eu por aquí escritos, son fe, oración, limosna, saxún e peregrinación. Aparte diso, é que a monarquía alauita, que é a dinastía que agora mesmo reina en Marrocos, ten como insignia a estrela sobre campo sinople, a estrela de 5 puntas sobre campo sinople. Trasladada á bandeira de Marrocos, pois cambiaron a cor, como referencia á dinastía alauita, que a súa cor insignia é o verde, pois temos esta estrela de 5 puntas de cor verde. Total, que, bueno, símbolo satánico e lo que tú quieras, sabes? Esta é a última imaxe que teño, moi ben, perfecto. Entón, agora, vamos á gran teoría que engloba todo. Xa vimos toda a performance de Van Bizac, xa vimos que é como un conxuro ou esconxuro, ou máis ben como un exorcismo, non o sabemos, pero que é o que fai que toda a Eurovisión, dende o primeiro minuto ata o último, sexa un gran ritual satánico? A cruz. Todo o que pasa nese escenario pasa derriba dunha cruz. E aquí ven a gran teoría. Para ser, estou a falar do que se chama bruxería satánica, ou herexía de bruxería, non me acordo como lle chaman exactamente no Maleus, pero bueno, para ser servidor de Satán requírese un pacto explícito ou tácito e unha proba. E a proba podía ser escupir a hostia despois de comulgar, escupirlle a un crucifixo, tirarlle pedras a un crucifixo, pisar un crucifixo, é dicir, calquer tipo de sacrilexio, é dicir, cometer herexía, calquer tipo de sacrilexio contra os elementos cristiáns. Entón, aí rompese, digamos, a túa alianza con Deus, empeza o teu pacto co demo, non? Entón, require destes elementos. Entón, que maior sacrilexio que facer todo un ritual con toda esta simboloxía derriba dunha cruz xigantesca e que todo o mundo mire e o aplauda. Esta é a teoría que estes días podíamos ver polas redes. Bueno, máis ben, o que víamos era a xente encendida e incendiada con tal cousa, pero non acababan de explicar por qué. O por qué é ese, porque todo ten lugar sobre esa cruz. Despois hai teorías máis elaboradas onde analizaban cada posta en escena. É que meteuseme no vocabulario a palabra performance e agora todo é performance. Perdón. Entonces, pois, por exemplo, a canción de Inglaterra era o pecado da luxuria, a de Finlandia era o pecado da pereza, a de... Bueno, non tiñamos gula, non? Non lembro. Entón, todo era parte do ritual, non? Enaltecer os pecados derriba dunha cruz. Esa é a
a puntada que hai que dar no remate de toda esta teoría. Por certo, si que ia dicirche que fixera simbolicores de bandeiras, pero non cho dixen precisamente por o programa de bandeiras de Sheldon Cooper. Iso tamén o fixeron xa os tanxos. É que eu xa o pensei algunha vez, digo, porque ao final todo me leva ás cores e aos símbolos onde está. Aí a maravilla está nas bandeiras, pero tampouco son unha experta. Eu non son experta en nada, pero xa o sabedes. Nós aquí aprendemos sobre a marcha. Entonces, vou compartir, vou quitar isto e vou compartir tamén outro vídeo, que este vídeo, por favor, en serio, Austria merecía máis, sinceramente, encanta a canción de Austria. Entón, Austria é o elemento masónico que nos falta, vale? Entón, tamén me chamou moita atención que a xente non reparou nisto. Bueno, alén si eu por aí algo vin, pero pouco analizado. Entón, temos que analizar isto, porque que me gusta máis a min que a xente mencione os masóns para poder rirme. Entonces, temos aquí, bueno, aquí que maravilla, é que isto é unha maravilla masónica, por favor. Aquí temos Austria. Védelo ou non o vedes? Necesitades que vos faga un esquema? Queredes que vos faga un debuxo? Por favor, eses láseres aí tamén, isto é unha referencia ao compás dos masóns. Xa por non falar da pirámide invertida que ten esta señora colgándolle a cabeza. Ves? Por favor, que nadie dixo isto. Mira, claro, pero é que blanco en botella. E Austria foi a que pechou, vale? Austria foi a que pechou todas as actuacións. Tiré a firma, o selo, claramente. Isto foi propiciado por Pablo. Agora, a simboloxía do brilli plateado, non o sei. Obviamente, hai que facerlle concesións, non? A estética esta anos 90 que levan, maravillosa, por certo. En que momento podemos empezar a falar de retrofuturismo? Maravilloso. E, por certo, volve a usar o branco, o rosa e o azul, pero neste caso creo que simplemente por pura estética. Pura necesidade de que cores te remiten máis a esta estética retrofuturista noventera. Estas. Por iso tamén aquí hai que ter coidado cando lemos as cores, porque xa vos lo dixen, hai que coñecer as claves. No caso de Van Bizek, coñecemos a clave que está a utilizar, porque la mesma o dixo. No caso de Nemo, tamén, pero neste caso non temos clave ninguna, realmente, pois, é a estética noventeira sí, principios dos 90, non? Digamos. Este retrofuturismo electrónico tal. Por iso hai que ter cuidado, hai que coñecer sempre a clave de cor que se utiliza. É dicir, que as teorías da conspiración non se poden facer así porque sí, en plan de eu aquí vexo elementos que me parecen X cousa, entonces digo que o son. Non, tens que ter algo que che sirva de clave, é como descifrar un código. Entón, tens que ter a clave deste código. Senón non vale. Así é como un se converte en señora da un ou unha se converte en un señor ou señora da conspiración, pero fundada.
Boas noites, oh, madre mía, canta xente me chegou de repente. Que pasou aquí? Temos unha raíz. Pois genial, pois boas noites. Estábamos a analizar elementos simbólicos de Eurovisión e teorías da conspiración, pero agora xa estábamos a rematar, estábamos con Austria. Boas, non estou opositando para a secundaria. Estou a facer o curso de profesorado para grados A, B e C. Eso sí que estou a facer. Complicado, Estou no a sufrir. Rematamos agora en xuño e pode decir que eu estou a sufrir un pouquiño. Así que, bueno, mundo docente sí, pero non por secundaria. Tamén chego eu, moi ben, chegou un dos meus Big Five. Perfecto, pois chegas que estábamos a rematar. Bueno, xa analizamos por aquí, poñemos en contexto o ritual satánico, que non foi un ritual satánico de Irlanda durante a final de Eurovisión. Agora eu estaba facendo chistes sobre que Austria claramente era un ritual masónico. Bueno, era a firma masónica. Polo medio, quédame tamén outro par de actuacións que non lembro de que país foron, pero é que houve varios, non sei se habería hasta 3 países que utilizaron no chan en decoración en damero. Entón, a decoración en damero, teóricamente, tamén é unha referencia masónica, porque sabedes que dentro dos elementos da sala onde se reúnen hai columnas e hai un damero en branco e negro. Entón, cando vexo dameros, sempre me gusta facer o chiste de claramente masónicos. Axedrez, claramente masónico, esas cousas. Entonces, extrañame que este ano ninguén falara deses elementos, non? Todo quedou copado por Bambi Zac. E aquí é que non... A ver, un momento. Lembrarei onde o teño guardado? Podo lembrar onde o teño guardado. E aquí podemos falar doutra teoría conspirativa, que non sei exactamente de onde sae, porque estas é dunha corrente da New Age, pero non sei exactamente de onde. Que é a idea de que hai unha serie de sociedades secretas que neste tipo de actuacións ou neste tipo de espectáculo crean arcontes para drenarnos a enerxía. E, por suposto, Eurovisión é un destes rituais para drenar a enerxía de televidentes e espectadores. Pero é que, momento, este tipo de teoría non só se ve aplicada a Eurovisión, estanse escoitando cousas por aquí, vale, senón que tamén a outros festivais de música electrónica importantísimos e enormes, como por exemplo un que non me sai agora o nome, porque nunca me acordo do para que eu tiña guardado por aquí. Entonces, vou mirar. Sabedes cal digo, non? O festival este de electrónico super enorme que percorre todo o mundo, que é un despropósito de gasto de luces, de pegada de carbono, de todo. Claro, pero isto, hai meses que o vin. Bueno, entonces, que teñades coidado, vale? Que todas estas cousas están feitas para drenarvos a enerxía. Eu diría que máis ben están feitas para drenarvos os petos e a conta bancaria, pero se queredes lelo en termos enerxéticos tamén o podedes facer. E, bueno, esos son correntes da New Age que están por todos lados e é moi difícil ver de onde sae exactamente. Que tema tan curioso, sí, pero xa se me foron 30, debinos espantar.
Quedade, que pasamos un bon momento aquí. A ver, un momento, que me está escribindo a outra do Big Five. Lee xa os comentarios, tiveches... Aí está me avisando da RAI. Gracias, Tais. Por eso é da Big Five, Tais. Bueno, pois... Ai, claro, sí, a outra teoría, a teoría última, con iso eu creo que xa podemos rematar o directo, pero por suposto hai outra teoría que tamén está vencellada a cousas que pasaron en Eurovisión, pero que leva tempo xa percorrendo internet, que é a teoría do CERN, que non a teño moi investigada, vale? Pero vou dar por aquí unhas pinceladas porque igual algún día falamos máis dela, vale? Entonces, primeira teoría, primeira idea. Non é o Burning, xa sei, non é o Burning Man. É outro, é un festival de música electrónica enorme. É que eu non me acordo onde guardei a... Bueno, salirame. Vamos ao CERN. O CERN é o acelerador de partículas que está en Suiza, non? Entón, aquí os teóricos da realidade alternativa ou da realidade real verdadeira din que o CERN é unha construcción malévola e maléfica, por suposto, que cando se encende fai-nos saltar de liña temporal. É dicir, agora mesmo estamos nunha liña temporal alternativa e a nosa liña temporal, antes de que se encendera o CERN, estaba prácticamente baleira, por exemplo. Son estas cousas que din. E estes saltos nas liñas temporales explican a existencia dos efectos Mandela. Non sei se coñecedes os efectos Mandela, pero é o recordar algo como que xa pasou ou que era doutra maneira cando nunca foi así. Un exemplo moi coñecido, moi famoso espallado por internet é o do señor do Monopoly, que todo o mundo o lembra con monóculo, pero nunca levou un monóculo, vale? Ese é un efecto Mandela. Ven do nome de que cando Mandela morreu, moita xente decía que xa lembraban que Mandela morrera. Entón, como pode ser que morreran segundas? De aí ven o nome efecto Mandela. Entón, as teorías conspirativas din que isto é algo causado polo CERN porque nos fai saltar de liñas temporais. Está moi curioso porque hai unha serie xaponesa, unha miniserie xaponesa, que tamén ten o CERN metido polo medio e tamén fala de saltos temporais. Está moi entretida a serie, é unha miniserie moi interesante. Será Tomorrowland? Pois igual é Tomorrowland. Pero extrañame que eu non lembrara Tomorrowland. Pois sí. Pode ser Tomorrowland. Pero aínda... Ai, xa sei onde teño guardado. Vale. Xa sei onde teño guardado. Creo que teño guardado en YouTube. No meu YouTube. Momento. Na miña canle, as miñas listas e as miñas listas segredas. Podedes poñer preguntas polo chat e cousas, porque eu agora xa falamos do importante, estamos neste momento, antes de pechar directo, así un pouco de esbarballación. Entonces, cousas para ver, lista de reproducción. As secretas, é esta, creo que é esta. No, pois non é esta. Cachis. Bueno, vou volver ao CERN, que me vai sair. Top 10 mellores festivais, me manda. Lollapalooza, Tinderbox, Tomorrowland, Electric Forest, Bonnaroo Music, non é ningún deses.
No, porque igual estou pensando en artista que vai a estes festivais. Vaime salir, Seguro que me vai salir. Pensei que vos pechara, non vos pechei. Ben, o CERN. No CERN hai unha escultura dedicada ao deus Shiva. Starlight, non sei. Esta é a escultura de Shiva. Esta. Shiva, entre outras cousas, é destructor de mundos. Entonces, a xente que se suscribe a esta idea de que o CERN nos fai saltar de liñas temporais, pois pecha todo con esta puntada de que, ademais, o CERN é un sitio de adoración a Shiva, que é o destructor de mundos. Que pasa? Que Shiva tamén é tamén é non só o destructor, senón tamén o renovador. E ten algo que ver co movimento tamén. Ahora mesmo non sei eu moi ben exactamente, pero bueno. Mais ben, esta é unha referencia ao movimento de Shiva para renovar o mundo, que é o movimento do CERN e as partículas, a vibración. Non a destrucción, senón a vibración que fai que o mundo emerxa, vale? Pero para que falar diso se podemos decir que isto é todo un ritual para destruirnos porque sí. Que aquí é onde un se ten que preguntar que mente malévola. A ver, se tú eres un ser... Bueno, igual isto podemos responder entre todos. Se ti eres un ser humano e eres unha mente malévola, por que razón quererías destruir o mundo enteiriño e destruirte ti a ti mesmo? Non ten sentido. Como mínimo, e entón aí podemos entender que sexa un lugar de adoración maligno a Shiva, como mínimo destruirías o mundo para crear outro mellor, non? Pois ata aí ainda igual podemos considerar que esta teoría ten fundamento. Pero sí, non moito máis. Que pasa? Que cada vez que en Eurovisión ou cada vez que en calquer outro espectáculo aparece un círculo así con lumes, chamas, corazóns ou cousas fluctuantes ao redor, entonces todos os que siguen esta teoría da conspiración do CERN di, ves, é unha referencia ao Shiva destructor de mundos, é un ritual para drenar a nosa energía e seguir coa destrucción deste mundo para a creación do outro que se vai a moldar aos intereses deses poucos, porque non lles interesa, obviamente, que sexamos libres. Entonces, vai disto. O que falan dos arcontes é de levar as masas a certos recordos implantados e o que son os egregores, masas de persoas ou outros elementos levan a materializar ideas. En resumo, fálase do poder da mente conxunta de crear, pero o venden como un mal, porque así creas pensamentos negativos encerrados, na vez de usalo conscientemente. Sí, é algo así. A ver, nunca cheguei a tal profundidade, así que fiamos nos detalles. Eu, sobre todo, que vin a isto dos arcontes para drenar a enerxía, non? Sería a idea. Para que? Non o sei. É como, efectivamente, os egregores, cando falan de egregores, sempre falan en sentido negativo, pero o egregor tamén pode ser en sentido positivo. O problema que lle veixo aí é que, vale, cando masas de persoas se coordinan libremente, poden crear algo bon, non? Pero cando alguén dirixe a esas masas de persoas a crear algo que lle interesa a ese alguén, entonces aí xa temos un problema. E xa non é un problema conspiranoico, podemos entrar nun problema filosófico. E ademais, como sempre digo, estas cousas que soan así
tan etéreas, non? Que pode soar a que non estás dentro da realidade cando falas disto. Realmente, estas cousas teñen a súa aplicación práctica e efectiva no mundo. Xa se me foron outros dous, xa os asustei, que de verdade, confiade en min, confiade no proceso, que dale ata o final. Estou resumindo moito rápida e mal, pero intento axudarche a entender conceptos básicos do tema. Perfecto, no, está moi ben a explicación que me deches. Eu, a verdade, volvo dicir, está moi complexo porque son moitas teorías e correntes que eu vexo que pasan por aí, vexo que hai xente que utiliza este tipo de linguaxe, pero claro, eu non sei exactamente de onde o sacan, de que corrente están bebendo, de se realmente saben a que se están a referir. Por exemplo, Bambi Zack, unha das primeiras cancións que ela publicou como artista, volvo ao feminino, pero, bueno, como artista, precisamente chamábase Gregor. É dicir, claramente é unha persoa que utiliza na súa creación artística unha mestura moi ecléctica de todas estas teorías de esotéricas, conspiranoicas, non o quero decir así porque estas palabras teñen como unha connotación negativa, vale? Pero son como maneiras de construir unha cosmovisión da realidade, vale? Se as tomamos moi literalmente, obviamente non as vamos a entender, non vamos ver a practicidade. Se as tomamos no plano simbólico, podemos entender que é un intento de construir unha cosmovisión que explica fenómenos da realidade. É o que a min me resulta interesante, pero é moi complexo. E, por suposto, non é unha cosmovisión dunha socioloxía académica, vale? Son correntes alternativas. Por ser alternativas, non quere decir que non teñan algo de verdade, vale? Ou que non sirvan en certo momento para explicar que é o que ti estás vendo do mundo que dis, pero non entendo o que pasa. Dende un plano simbólico, dende un plano figurado, poden funcionar ben, vale? Agora, cando as tomamos a xeito literal, pois como a todo, vale? Ditais, exacto. Claro. É como, por exemplo, esta que se escoita moitas veces falar de Lemuria. Se non lembro mal, de Lemuria falou, ten un libro, Rudolf Steiner. Non o lin, non coñezo moi ben o de Lemuria, por suposto, temos tamén a Mr. Tartaria, non? Por aí falando de Tartaria. De Tartaria creo que tamén Steiner falou algo. Esa é unha idea de sociedades ideais e tecnolóxicas. Ben, lelo de unha maneira simbólica e figurada pode ser interesante, pero cando temos un Mr. Tartaria por aí dicindo o que se lle pasa por primeiro pola cabeza, ou cando temos xente que ve vídeos, claro, eu non sabía que hoxe iba a falar disto, vale? Saliume así un pouco tal. Por exemplo, vídeos de tecnoloxía de Tartaria. Ves os vídeos, eu, claro, porque os sei, son vídeos de mostras de tecnoloxía que estaban na Exposición Universal de París, por exemplo. Entón, ti non é xente de Tartaria, son xente de París, na Exposición Universal de 1891, que están a probar, por exemplo, unha cinta mecánica, como as que hai agora nos aeroportos, cando hai pasillos, corredores moi longos, que bueno, é como as escaleiras mecánicas, pero en horizontal, para ir máis rápido.
Bueno, pois iso estaba na Exposición Universal de París e aparece por aí pola internet, por exemplo, como tecnoloxía olvidada de Tartaria. Entendedes? O sea, imos ler o de Tartaria nun plano simbólico porque axuda a entender, bueno, pois eu que sei, como cando Platón fala da Atlántica, da Atlántica, da Atlántida, vale. Son sociedades ideais, como Tomás Moro en Utopía, pero ahora cando temos un Mr. Tartaria por aí dicindo que non, que efectivamente había esta tecnoloxía e che fai pasar vídeos antigos como que é dunha Tartaria que sí que existiu e non sei que, pois aí igual xa temos un problema. Ala, xa temos outro voto. Ditais, como exemplo egregor ou do que se alimentan os arcontes, houve un episodio nos Simpson onde a publicidade cobra vida e para eliminar eses monstruos de seres de publicidade de súpeto desaparecen cando non se lles presta atención. Explícome. Sí, explícaste. Bueno, pois efectivamente, como cando se pon de moda un tema e todos estamos a falar diso e de repente cando deixamos de facer caso, deixa de ter efecto na nosa vida inmediata, porque xa non discutimos no bar con Pepe o veciño, por exemplo, exemplo burdo, pero exemplo, e desaparece, non? Entón, sí, claro, ten sentido. Cando intentamos ver dende ese plano simbólico, ten sentido, pode ter sentido. E bueno, por iso digo que por iso este directo se chamaba Conspiracións e outras drogas, porque é adictivo. E a mí resulta moi adictivo tamén cando o vexo por aí expresado e digo, pues necesito saber de onde sae esta teoría, ¿sabes? Necesito ver a orixe desta realidade alternativa que me están planteando aquí. A mí resultame entretido nese sentido. E despois, bueno, a clásica de alguén nos manexa, non? Alguén manexa os fíos do mundo sen que nos o vexamos. A man que mece a cuna. Pero igual iso xa deixámolo para outro día. Igual este programa vai deixar de ser informativo ás bravas e vai empezar a chamarse Conspiracións e outras drogas. Pasa que iso require moita enerxía pola miña parte. Moita cousa que investigar para trasladala como se debe, para entendela. Hai que tomalo como vórtex. Sí, no, cando entramos nun vórtex, hai momentos no ano no que hai semanas que parecen un vórtex, realmente. Ponen o CERN a funcionar e parece que estamos nunha realidade paralela, porque despois hai semanas moi tranquilas. Así que non sei, preguntas, comentarios, algo que pensedes que me quedou polo aire? Credes que é necesario que faga un diversión con bandeiras, Fun with Flags? Que calado, sempre que vos digo que faledes, calades. Cando vos digo, cando estou eu aí falando, poñedesvos aí, bueno, suben os comentarios. Vou ver, xa que estou así de relax, xa podemos ir pechando directo tamén, pero vou ver se dou con ese maldito vídeo. Que va, que vou dar, non vou dar. A ver, espera. Eu gardo cousas nunha lista que se chama Ver máis tarde. E donde teño eu agora o Ver máis tarde? Donde se mira eso? Eu subindo vídeos a YouTube todos os días
para todos os días non. Pero e agora resulta que non sei onde teño guardados os de ver máis tarde. En serio. Onde se mira iso? Ai, Dios. Sería palurda. Shorts. Ti. A ver. Ti. No. Ah, aquí. Concho. Vale, ver máis tarde. Tengo que ter por aquí. No, pois non está. Vale, perfecto. Pero atopei a lista. Ai, ai, ai. Lástima que hai que madrugar mañá xa. Que pasa con Gerald desinflado? Quen era Gerald desinflado? Vale, vale, pero Gerald, queres falar de The Witcher? Pero eu non son experta en The Witcher. Boas noites a todos, boas noites. E, por certo, quen é ese tal Mr. Tartaria? Que demos aí del. A ver. En The World Post... que non sei pronunciarlo. En The World Post Podcast. Vou no escribir. Que é o podcast ese donde estaba Penny Jane coa outra, aí falando de feminismo, cando Penny Jane lle sacou os incensos e as velas, e nada tiña sentido nesa entrevista. Nese podcast, ás veces falan de terraplanismo, de teorías da conspiración, pero dende a propia teoría, non como a min agora, hoxe, que simplemente estiven comentando cousas e comentando elementos, senón que é xente que realmente está dentro desa crenza, dentro desa teoría da conspiración. Hai dous invitados. Un é Mr. Tartaria e outro é un que non me acordo agora como se chama. Mr. Tartaria di que el é neto de xente de Tartaria. El conta cousas de como era o mundo en Tartaria. E conta que tamén ten como unha conexión wifi co universo, porque a xente de Tartaria pois era así moi elevada de conciencia. Claro, que pasa? Que ti, se ves clips, a min saltanme clips ás veces. Xa non tanto. Tivo un momento que sí, porque claro, o algoritmo velo un día, despois o algoritmo di, pois isto interesa. Bien. Entonces, ves clips e dices, bueno, vale, este señor ten a súa teoría ben montada, o seu chiringo ben montado, vale. Pasa que ti, se ves unha entrevista enteira, decátaste de que vai inventando sobre a marcha. Tampouco é que eu sexa aquí super experta que poida dicir aquí incurre en contradiccións nesto, porque non me interesa para nada o que conte, pero existe, señor, existe. E iso conta que é neto eso de xente de Tartaria, e que a tecnoloxía de Tartaria, e que, en fin. E ademais, eso, contoi, el é parte da súa teoría. E despois está o que ten voz de Mickey Mouse, que non me acordo como se chama. Espera, Mr. Tartaria. Ai. Ostras, pois sí que chamase Mickey Mouse empírico. Mr. Tartaria e Mickey Mouse empírico. Ves, aquí está, Mr. Tartaria e Mickey Mouse empírico. Desto sí que podo poñer vídeo, porque non van ter música, non?
Ai, sí, que un é reptiliano, pode ser? Non sei, é que non teño clips gardados. Pero bueno, agora mesmo vamos poñer este, espera, a ver. Tierra esférica, si das la vuelta a toda la Tierra, vas a llegar al mismo sitio. Bien, con la Tierra plana eso cambia. Tú vas al Antártico. No solamente vas a encontrar muchísima más tierra, porque el Antártico no solamente es el continente promedio más alto, sino que es, al ocupar casi todo el diámetro de la Tierra plana, es donde más tierra hay. Si ya China es grande y Rusia es grande, imagínate, en unos cuantos kilómetros de profundidad, cuántas tierras inexploradas hay, inexploradas por nosotros. Entonces, ¿qué logran? Conseguir lo mismo que hicieron en la película del show de Truman. Controlaban todo desde la luna. Cuando él era pequeño, lo que le enseñaban en el colegio, la profesora le decía: no puedes ser un descubridor, y el mapa está todo descubierto, mejor que te dediques a otra cosa, apagas la inquietud natural de querer saber. Ahora nosotros, con el modelo de tierra plana, sabemos que hay más tierras allí. Yo quiero saber lo que hay en el Antártico, quiero saber lo que hay en el Ártico, porque en el Ártico está el centro del toroide electromagnético frecuencial y también la entrada a la Tierra. Por cierto, no somos de aquí. Nos trajeron aquí. Ese é ¿Sabéis Mr. este Tartaria, planeta? Thais. ¿Quién es el original de este planeta que llamamos Tierra? Que tampoco se llama Tierra, sino que, ya te lo he dicho antes, se llama Sion. Este planeta se llama Sion. Mucho cuidado, porque una información que tengo de última hora. Eu acabo de quedar loca con que o planeta se chama Sion. Sí, o das canas, ese que está agora en pantalla, ese é Mr. Tartaria. Entonces ti eso, ti busca verás, pois eso, terra plana, mundos máis alá do muro de xeo, tecnoloxía de Tartaria. É que non sei, que eu non lles digo todas as movidas conspiranoicas, pero é como, son como o resume de todo o que se move globalmente. Esta xente está actualizada, de verdad, está actualizada. Seguen punto por punto, todo o que sai novo así en teoría de conspiración, eles adáptano. Por suposto, Mr. Tartaria sabio todo, porque el é unha mente con conexión wifi superior. Bueno, en fin. Es que está previsto que en 2029 salga la primera inteligencia artificial con consciencia. Cuidado con eso. 2029. Entre 2028 y 2029. ¿Sabes cuánto sube? Alguna vez algo ten que acertar, ¿no? Co das IAs igual acerta. Bueno, unha conciencia eu non tanto non creo, pero unha IA que me tai bastante medo pode ser. Ves? Hai tintes de verdade. Ás veces. Hai tintes de cousas que dices, bueno, igual pode, por que non? Pero despois 2028. hai outras cousas que... 2028. Son 12. ¿Y 2029? 13, los 13, ahí lo tenemos. Ese es el resto con la inteligencia Están artificial. preparándolo para 2020. A isto fano ás veces tamén, que de repente din algunha data, entonces suman como lles convén a eles, entonces dicen, pues entonces é o 13 porque non sei que, ou entonces é o 9, ou entonces é o 7, sabes? Sempre que todos os números teñen a súa cousa conspirativa tamén, vale? Entón, isto tamén o fan moito así, como vedes agora mesmo, que van un pouco sobre a marcha, pero saben cales son as claves. É dicir, pois agora saliu un número, pois aí nun número meto eu aquí o de... No, está todo, é como un baile conspirativo de argumentos. É unha cousa bastante curiosa. Claro, es que yo estaba echando cuentas y decía, no da 13, pero claro, te estaba refiriendo al año siguiente. Y luego hablando con el teléfono. ¿Ahí reseteamos? No. Bueno, por lo menos no se cumple la Agenda 2030, coño. Vamos a ver. Esto, de ese círculo, hay otros continentes. Pues, hay otros continentes más grandes, más pequeños. Es un churro, pero para que lo entendáis. Otros continentes y uno que se pega aquí. Perfecto. Yo lo corroboro. Y yo digo otro. Kevin Spacey. También está ¿Cómo se llama Alemania en inglés? Esa sí me la sé. Germany. ¿Qué significa Germany? Donde se germina. Germany viene de germinación. Donde se germina la simiente del nuevo reset.
desde Alemania, y luego veremos por qué Tartaria es tan importante con Alemania, es donde se hace todo. Por ejemplo, los anglófonos. Inglaterra. ¿De dónde sale la palabra Inglaterra? De anglófonos. Anglo significa ángel. Inglaterra es tierra de ángel. Ay, no, mal. Inglaterra, tierra de ángeles. ¿De dónde viene Inglaterra? De anglófono. Dando ao revés. Inglaterra ven de anglófono. E de ángel. Ai, está mal. Son ángeles. Os ingleses son ángeles. Ay. Hostia, pues ahí. Ay. La versión inglesa é England, Land of the Angels. Ainda vai ter razón, Mr. Tartaria. Ai, non, quer dicir país dos Angli, que eran os que vivían ali. Claro, England, na deformación, claro, terra de ángeles. Anglefolk. Por suposto, éche culpa de Beda el Venerable. Los ingleses son ángeles. ¿Qué dices es traducción? ¿Cómo te lo de ángeles si es una estirpe de la simiente? Porque son de los ángeles caídos. No los ángeles son lo que nos cuentan. Ángeles caídos. Inglaterra es la tierra de los ángeles caídos. Mira, esta te va a gustar. Hablando de Epstein. Nuestro amigo Jeffrey. Que por cierto, más tarde hablarás de él, ¿no? Lo que hemos hablado antes lo dices tú, ¿eh? Los dinosaurios nunca existieron. No existieron los dinosaurios y cada vez nos damos más cuenta de que esto es empírico demostrar. Cuando tú te paras a revisar la historia de los dinosaurios, te das cuenta de que al principio los dinosaurios, los que encontraban los huesos, eran estafadores literalmente, fueron juzgados por estafa. Cogían huesos de diferentes animales, montaban uno completo y decían tengo un velociraptor. En plan, nombre... Sí. Tengo un velociraptor. Quero saber que diano desas traduccións. Pois dirá que non me tiña que rir tanto, porque claro, sí que existe a etimoloxía popular polo parecido. E, por suposto, culpa de Beda Venerable, como non? Tiña que dar Beda polo medio. Non fixo moita gracia co dos xermánicos. Os ingleses son anchos caídos. Van ser anchos. Obviamente, vos vistedes que teñan plumas e halos de luz. No, demoníacos. Aquí son todos demoníacos. Xa estamos desbardados. Xa perdimos o rumbo deste directo. Totalmente.
Ai. Menuda mescolanza. Sí, é que mezclan moito. Estes non son os mellores momentos, Eu teño visto algún clip un pouco máis un pouco máis tal. Non, é que bueno, pois xa sabes, que se reptilianos, que se teño un velociraptor, que terra plana e tal. Pero ganamos a ruta do chiste. A ver, mira, está feo porque me estou rindo deles. Que mezclan cousas, a verdade é que mezclan cousas así como moi reais e outras que como, que? Entón, e ademais están ganando cartos con iso, que é o admirable, sabes? Eu dicindo verdades non gañei nada. Non, é verdad. Eu dicindo verdades, e querendo dicir verdades, e querendo buscar as verdades das cousas, teño a conta do banco a cero. Entonces, non está ben rirse. Non está ben rirse, porque eles algo están facendo ben. Poden pagar as facturas. E eu non. E a mí, por moito que me digan que a verdade a sabiduría, ou o coñecemento, ou o que sexa, requiere de sacrificio. Mira, a ver, que non, vale? Que non, que paso do asunto xa. Tes razón. Claro, é que, joder, están gañando. Como onte mesmo, porque ti sabes, estiven aí en Facebook contando unhas cousas sobre o cemiterio central de Bogotá. Entonces fun dar con que aí hai unhos cultos, o sea, isto debería facer un programa sobre iso, porque é moi interesante. Hai unhos cultos a santos populares, é dicir, mortos que por algunha razón coñen fama de milagreiros. A xente acude ás súas tumbas a poñerlles candeas, poñerlles ofrendas e facerlles peticións. Entonces, hai en parte desos rituais, hai xente que vai a certos lugares do cemiterio e escribe secuencias de números, 777 ou 111. Estas secuencias de números son secuencias que se chaman de números anxélicos. Quen comezou con esta idea dos números anxélicos foi Dorin Virtue. Dorin Virtue adicábase a esoterismo, pero non é o paganismo exactamente, bueno, esoterismo New Age, vale? E fíxose moi coñecida con isto das series dos números anxélicos. Cal é a miña sorpresa? Que ao indagar un pouquiño máis sobre iso, para contalo, resulta que Dorin Virtue converteuse á Igrexa Anglicana. E agora, o sea, primeiro gañou cartos co dos números anxélicos e agora que se converteu ao anglicanismo, gaña cartos propagando a fe anglicana. E ten na súa página web, de feito, un artigo donde renega dos números anxélicos e donde di que, por suposto, maligno invocar aos anxos así, porque nunca sabes se estás invocando unha entidade benéfica ou unha malévola. E agora, pois, cambiou o seu nicho de mercado, pero vai seguir facendo cartos. E mentras eu vou seguir tendo a conta a cero. Todo por querer ser verdadeira comigo mesma. O sea, neste mundo que nos dixeron, non, é que estou moi indignada co mundo. Mira, xa estou despotricando demais. Xa tiña que ter pechado este directo. Pero estou moi enfadada co mundo. Porque a min dixeronme que se me portaba ben, que se era sincera, que se estudiaba,
que se facía as cousas de corazón. Facer as cousas de corazón. Todo iba a ir ben. Que eu só tiña que ter fe aí e todo iba a facelo, iba a ir ben. Pois non me vai ben. Non me vai ben. Contaronme mentira. Tiña que facer todo do revés. Do revés. Ojalá ser máis filla de puta cando era nova. De verdad vos lo digo. Porque que eu de parva, bueno, sigo sendo parva. Non aprendín nada, digo. Mira, non aprendiches nada. Se tendo a conta bancaria a cero, e todos os outros sí que teñen a conta bancaria ben chea, a base de contar mentiras. Home, a ver, eu non estou... Dorin Virtue, ao mellor sí que é verdad, que cría moito no que vendía e que agora mesmo cree moito en ser anglicana e de verdade igual tivo unha iluminación de fe que flipas. Pero digo eu, onde está esa xente? Onde está? Bueno, igual tamén, igual sí que lles vai ben. Igual é que eu non din aínda coa receta. Igual tamén lles vai ben, pero digo, onde está esa xente da que a min falaron que, pois como diría Giordano Bruno, que son magos no sentido que o seu saber e o seu obrar están alineados e viven felices así, porque non hai contradicción ningunha entre o que eles son e como operan no mundo. Están aí. Onde están? Necesitoos de exemplo para que me desatúen o camiño, porque a min sáeme todo mal. E despois vexo esta xente, o Mr. Tartaria, o Mickey Mouse iluminado e empírico, e toda esta calaña de xente que se dedica a gañar cartos tendo likes, apuntándose a calquer historia. Mira, é que me pode mala leche. De verdade, que me pode moi mal. Todo por non ser botafumeiras. Pero enténdote. Eu estou igual, pero a fin compénsame que non neste mundo. É que, mira, de verdade, a ver, non vou dar moitos detalles, aínda que isto é un pobo pequeno, pero eu estiven nun sitio de fin de semana, ti sabes, tais. Estiven, bueno, pois, co meu tear, non? Co meu postiño. Había outros postos. E había un posto que tiña tinturas de ervas, oleatos, xamóns ayurveda, que unha mezcolanza de plantas que a verdade non sei exactamente que era, unha cousa así, tal. Hai que ter cuidado co de ayurveda porque lle chaman ayurveda tamén a moitísimas cousas que non son. E vendía unha cousa que se chamaba aceites alquímicos. E eran unhos aceites que levaban dentro unhos minerais, unhas pedriñas. Eu non son capaz, por exemplo, de vender iso. Porque eu sei que de alquímico ten pouco. O que venden aí de ayurveda terá pouco, porque ademais o ayurveda non é só a mestura de plantas. A ayurveda utiliza tamén a astroloxía. Cando e como se recollen as plantas, cando e como se utilizan os produtos, por exemplo. Feito, os médicos ayurveda incluso poden ata facerche a carta astral, así moi por encima, para saber pois o teu corpo, bueno, teoría humoral e todo iso de medicina antiga. Tamén misturan moitas cousas. Eu non son capaz de vender iso. Pero hai xente que sí. Pero claro, esa xente ao mellor sí pensa que está vendendo. Claro, non podo xulgar exactamente canto de verdade ou canto de mentira hai aí. Pero
Eu non estaría cómoda. Ou o fago eu coas miñas mans. E iso non é nada rentable. Ou senón, non poido. É que teño demasiados escrúpulos. É que así non se pode ir pola vida. Como con tanto escrúpulo, miña filla? Dices que chegará a rica. Alguén decente que chegará a rico. Non, isto non existe. A Ayurveda, aparte do que di, son masaxistas en nu que fan todo iso. Sí, é que é algo global, non é só procesar un tipo de unha medicina para administrar, non? Intentan ver o individuo de maneira global pois non, pois iso tamén hai masaxes, tamén é como así, como máis global. Entón, claro, é como as pulseiras de 7 nudos, véndense moitísimo. Moitísima xente leva pulseiras de 7 nudos, pero como eu xa sei como é o rollo da pulsera vermella de 7 nudos, non poido, non me sinto ben vendéndoas. E aí sí, díxome Ana, tes que podes buscar a maneira de sentirte cómoda facéndoas e vendéndoas, pero claro, teño que mirar de como facelas eu. Pero claro, ti vas a calquer bazar asiático e tes aí non sei cantas pulseritas de nudo de cola de ratón sintética, porque, por certo, as desas pulseiras polo menos tiñan que ser de lã natural. Xa non vamos a entrar en tintes, pero tiñan que ser así, de lã natural. Non, de cola de ratón, plasticosa, que non sei que non sei canto. Non vale, non vale. Estou de acordo con Ana. Debenlle estar pitando os oídos, pobriña. No, pero é verdade que bueno, pero é como nos minerais hai moitísima estafa. A maioría dos minerais que se venden, a ver, un cuarzo rosa é caro, Por exemplo, non podes comprar un cuarzo rosa, dá igual o tamaño, por 3 euros. Pero, sen embargo, véndese. A maioría de de minerais que vides atopar así en bazares, en amuletos e tal, non son naturais, son sintéticos. Unha das máis sintéticas que ides atopar, por exemplo, que é preciosa, pero a maioría é sintética, é a que chaman pedra de lúa, que é o tipo, creo que é un tipo de ópalo. O ópalo é caro. Pero non estou de acordo en que non podas crealas. Non, a ver, eu tampouco estou de acordo en que non poida crealas. Poder poido, pero teño que buscar a maneira de que me sinta eu cómoda facéndoo. É como cando fixen os pendentes de pétalo de rosa, pareceume, ves, eso sí que poido vendelo e poido lle poñer así un pouco o toque poético, se fai falta. De feito, apañeinas e apuntei tamén a fase da lúa e tal, bueno, por recordar. Pareceme que, pois non sei, que as últimas rosas de agosto pois teñen un algo de místico, ou as rosas de decembro, que tamén apañei unhas pouquiñas e fixen outros pouquiños de pendentes. Pois, home, unha rosa de decembro. Levas uns pendentes feitos con pétalo de rosa de decembro. A ver. Parece máis interesante que comprar aí unha pulsera vermella de sintética. Prefiro unha pulseira de 7 nudos ou non por ti que mercala en bazares chineses que as mercan en fábrica. Claro, esa é a idea, pero non van quedar tan bonitas. Sabes?
ti podes crear este tipo de cousas, pero a demanda que hai non te estás axustando ás expectativas que teñen os que demandan consumir este tipo de cousas. Porque ao mellor ti ou Ana ou algunha amiga miña que estamos así un pouco máis metidas no rollo, valoramos que este feito a man, valoramos a mellor que se saiba cando se recolleron os elementos ou que cando se mesturaron ou como se crearon, valorámolo porque o entendemos porque utilizamos este tipo de cousas non só nun sentido estético, pero a maioría da xente que compra este tipo de cousas, unha gran maioría, que son os que che van a dar ingresos, non o valoran. É máis, isto é moi fácil. Eu as miñas cintas tiven que baixarlles o precio. De feito, estou a vendelas por debaixo do que debería. Tamén porque agora estou un pouco quero renovar o stock, vale? Entón, quero desfacerme destas xa. Pero a pesar de que cando as levo ao posto vou cotear e enseño como se fai, pois para que vas gastar, obviamente, 15 euros podendo comprar algo parecido por 3. A miña artesanía non é competitiva. Pero bueno, se quero seguir facendo cintas e non telas espalladas pola casa mortas da risa, pois prefiro vendelas. Prefiro que as teña alguén, pero tampouco as vou andar regalando. Entonces, é un pouco así. Solicito unha carta de dona Kuan Yin. Vale. Vale, un momento, Déxame concentrar. Estou aquí contigo, incluso se esqueces a miña protección, a miña presencia e o meu amor, aínda estou contigo. Nunca estás fora da miña mente, nunca estás fora do meu alcance, en todo momento estás no meu corazón. Espera. Enfócate. Pois non quero enfocar, pero bueno. Alguén máis quere que lle saque unha carta de Kuan Yin que se manifeste agora. É bonita, esta nunca me saíra. Non sei por que, teño... É curioso, porque mira que as barallo e sempre me saen as mesmas. Así que algo de efecto debe ter. É como no tarot, hai temporadas nas que me saen sempre as mesmas cartas. E hai outras nas que non. Ou cartas que non adoitan. A torre, por exemplo, non adoita saírme moito. Moitas veces vou rápido e tiro só cos 22 arcanos, por iso digo da torre. Non me sae moito, por exemplo. Tampouco quero que me saia, pero bueno.
E, sen embargo, o ermitaño sáleme moito, as unha sacerdotisa tamén, en diferentes posicións. O ermitaño tamén, por suposto. Bueno, esas como que sempre andan por aí, por cerca. E despois hai outras que non. E con Quentin pasa o mesmo. Normalmente sáeme, pois mira, esta mesma que está de protección. Sí. É curioso. Non sei se a vos que tamén andades coas cartas ás veces vos pasa igual. Igual é que non barato, pero non me vou barallar. Vou sacar outra. É que me encantan estas cartas, xa sabedes. E con iso xa pechamos directo, que levo aquí 2 horas bardallando, linme de Mr. Tartaria cando me deu unha lección de etimoloxía. Bueno, todo mal, Por certo, porque hoxe estiveno recordando. De hoxe fixen de todo menos do que tiña que facer. Todo mal. Contovos agora. A ver que me sai. Abundantes bendicións. As túas preocupacións séntense no meu corazón. Todos os problemas materiais e espirituais son do meu interés e do meu poder para resolvelos. Non te preocupes, as miñas bendicións están contigo. Pois debo levar un paraugas, porque non me están a chover, Perdón, Juañi. Perdón, Juañi. Bueno, o caso, te remato con isto. Hai unha serie americana do ano 2001, creo, 2000, bueno, dos 2000s. E é unha serie que se chama O Rei Mono, o último emperador. É unha miniserie de dudosa calidade agora mesmo, porque, bueno, no seu día xa era de dudosa calidade, pero claro, pasaron anos e os efectos especiais, e sobre todo sendo unha serie para televisión, pois xa vos podedes imaginar como era. Entón, esa serie, se podedes soportar estas cousas de mala calidade, está en YouTube, pero só en inglés. Trata das aventuras do Rei Mono, é dicir, Son Goku, é como unha nova versión de Viaxe ao Oeste. Pero o bonito desa serie é que a premisa é que un gobernante da China antiga decide que hai que eliminar todos os libros e volver ás tradicións antigas e eliminar todo o que teña visos de ser moderno ou de incluir tradicións modernas e tal. Entonces, comeza a destruir todos os exemplares de libros, todos os libros que non lle conveñen, entre eles, todos os exemplares de libros de Viaxe ao Oeste, que é unha novela, importantísima na tradición china e que influiu en todas as culturas asiáticas, non? De Xapón por todos os lados. O caso, non me enredo máis, o caso é que esta premisa pareceme super bonita, en plan de van a destruir todos os exemplares de Viaxe ao Oeste. Entón, Quan Yin, que nesa serie non é como a gran bodhisattva da compaixón, aunque dicen que sí, pero en realidade é como unha deusa menor que está como... Deusa non, perdón. Bueno, como unha bodhisattva, pero de baixo rango. Entonces, mándana ao futuro. Mándana a América no século XX.
No. Un gobernante da China quere destruir todos os exemplares de Viaxe ao Oeste, que é a novela sobre o viaxe de Tripitaka, do monxe Tripitaka, á India en busca dos pergameos sagrados de Buda. E un dos seus axudantes é Son Goku, vale? Na novela. Entonces, a idea é que este gobernante chinés quere destruir todos os exemplares desa novela. Entonces, Kuan Yin vai ao século XX e atópase con un americano, vai a buscar a un americano que é un estudioso da cultura chinesa e, por suposto, de Viaxe ao Oeste. E encárgalle rescatar o último dos exemplares. El di, pero por qué? O sea, que importa? Ela dixe, é que o problema non é que se vai destruir que se van a destruir todos os exemplares dese libro no pasado. É que todas as cousas que ese libro inspirou ata agora van a desaparecer tamén. E agora estou me dando conta de que está moito máis complicado de contar do que parecía. Total, para decir que anda por aí esa serie con Kuan Yin, que ademais, por suposto, porque está en América, cometeron un sacrilexio, que é que Kuan Yin namórase do protagonista. O sea, totalmente, é como, en serio, a Bodhisattva da compaixón namórase dun americano random. Pouco absurdo, pero bueno. Americanos, hai que permitírselos. Bueno, ao final de todo rescatan os exemplares de Viaxe ao Oeste e levan o autor ao futuro e amóstranlle que toda a xente nova foi criada cos contos sobre Son Goku da novela e que tuvo unha gran influencia e tal. É moi bonita ese final, ¿no? Que un autor do pasado poida ver como no futuro a súa obra tuvo un efecto positivo ou que o seguen recordando a través da súa obra, ten que ser bonito. É algo que copiou do Doctor Who cando levaron a Van Gogh a ver unha exposición no futuro das súas obras. Foi un pouco absurdo, a mí no momento non me gustou porque dixen, pero a ver, do Van Gogh tiña que estar tolo e depresivo, non mo leves aí a amosarlle que vai ter unha gran influencia na arte do século XX. Que mo desgracias, que despois a partir de agora xa non me vai pintar da mesma maneira, vasme desgraciar a Van Gogh. Pero bueno, por o que sexa, en Doctor Who ás veces tomas esas licencias e non pasa nada. Bueno, pois nesta serie, que é de moitos anos antes, fan un pouco o mesmo co autor de Viaxe ao Oeste. E levan ao futuro para que vexa como o mundo non sería o mesmo sen a súa obra. Ou máis ben, para que vexan como o mundo é tan guai e tan maravilloso gracias á súa obra. Mellor dito. Non ou si? Quixo destruir Son Goku e ninguén de nós tivese un sino no futuro. O sea, a idea é que destruindo ese libro perderíase moitísima da súa influencia cultural. Influencia é que hai máis influencia na cultura pop contemporánea do que pensamos. Por exemplo, Naruto, vale, é un anime asiático, pero Naruto ten referencias a Son Goku. Inuyasha ten referencias a Son Goku. Ten unha referencia, ademais, moi concreta. Está inspirado. Que se destruíse Son Goku, ti non estudiaría Reiki. Claro, esa...
pois tamén, de feito, dentro desta miniserie, di o profesor americano, di a primeira novela chinesa que eu lín foi Viaxe ao Oeste. E foi aí cando empecé a estudiar todo o confucianismo, o taoísmo, e como entrei nas filosofías chinesas e polo que estudiei chino, no? E diceo, bueno, a verdade é que a escena é moito máis bonita, e diceo dunha maneira moito máis bonita, no? Pero é como a novela que marca o seu camiño, e un pouco así tamén na cultura, sobre todo asiática, pero como nos chega tamén a través do anime, a través dos videoxogos, a través de bueno, non tanto filmes e pelis, pero sí na cultura do videoxogo, na cultura do anime, que non é algo xa de frikis, de 4 gatos, está moi presente. Moito máis do que imaginamos. Entonces, se esa novela se destruíra, cantas cousas non habería hoxe. É algo moi... é bonito de pensar. O sea, un concepto interesante no que quixeron facer a miniserie para darlle un toque. Ademais, o guionista é americano, o sea, a nai é chinesa e o pai é americano. O sea, o tipo vive entre as dúas culturas e quixo facer como unha miniserie que servira un pouco de ponte, no? Cometeu aí o sacrilexio con Quan Yin, pero bueno, pasa nada. Pasa nada. O Siema. Tampouco os números a esta. O Siema? Que queres dicir? Invoco as lendas do mañá para que restaure o tempo. Sí. Bueno, é que eu vou ter que facer, pero claro, non a rematei. Teño que facer un programa. Bueno, ahora xa imos cerrar directo, pero eu teria que facer un directo sobre o nome da Rosa. No, perdón. O romance da Rosa, non o nome da Rosa. O nome da Rosa xa o limos, xa o vimos, xa estamos fartos, xa o mencionei hasta nun simbolicor. Non nos fai falta o nome da Rosa. Quérote moito, Humberto Eco, pero non é o teu momento. Non, o romance da Rosa merece un directo. E Viaxe ao Oeste merece moitos directos, porque hai un capítulo no que Juan Chan, ou Tripitaka, queda preñado. E Bache tamén, preñas os dous, ao beber dunha fonte, sen querer. É como, en serio, ya que Viaxe ao Oeste pasan estas cousas. Ou cando Son Goku di, pois mira, eu teño que facer un directo. Son Goku, ao principio, di, pois eu quero vivir eternamente. Entonces vais estudiar. Pero de estudiar non lle iba moito. Entonces, cando xa conseguiu desenvolver certas habilidades, porque unha cousa que se di que é que o estudio e a práctica do Tao e no budismo tamén, o estudio e a práctica conlevan que ti desenvolvas certas habilidades. Como, eu que sei, poñamos por caso, non é o caso de Son Goku, a mediumnidade, vale? Non é que ti estés buscando a mediumnidade, é que ti estás buscando algo superior e polo camiño desenvolves esas outras cousas, vale? Entón, Son Goku vais estudiar con un mestre taoísta. Taoísta, confucianista, budista, non sei, como unha, non queda moi claro, taoísta, pero é así un pouco unha mestura un pouco rara. Vais estudiar, mal alumno, pero mal alumno. En canto xa ten moitos poderes adquiridos e moitas tal, lía hai parda, porque sempre anda liando parda e o mestre botou.
Entonces, él, no sitio donde él vive, donde él naceu, na montaña de flores e froitos, debaixo dunha cascada, ten a súa familia de monos monitos, que son a súa familia e os seus amigos. Entonces, él é o rei dos monos. Entonces, di, mira, eu vou baixar ao reino de llama, é dicir, ao inframundo, e vou conseguir a vida eterna. Porque, a ver, para que pasarte non sei cantos centos de anos practicando para elevarte como un espírito, como un o sea, para elevarte, non como un espírito, senón para perfeccionarte en espírito, para que se podes baixar ao reino de llama, darlle aos funcionarios de hostias, coller o libro donde están escritos os nomes dos que morreron, morren e morrerán, e borralos, borrarte a ti e borrar aos teus amigos e familiares. Pois alá que vai, dalle de hostias aos funcionarios e borra os nomes do libro. Entonces é así que el consigue ser un espírito eterno e poder acceder ás mansións celestiais. É como moi absurdo, porque en plan de bueno, este era un método que non tiñamos contemplado á hora de é que me fai moita gracia. É que non podo explicar a gracia que me fai do absurdo que é, pero do divertido que é. Que é moi divertida esta Viaxe ao Oeste é unha maravilla de novela. Iso explica o Constantin. Pois vai ti saber, igual os de Constantin tamén leron Viaxe ao Oeste, tamén se inspiran nela, ao mellor. Bueno, en fin, imos cerrando o directo, vou meter un mamut. Xa esbardallei moito, esbardallei 1 hora e pico demais. Eu non poido... Non pode ser, isto non pode ser. En fin, moitas gracias por estar aquí. Para o próximo directo podedesme deixar suxerencias e comentarios. Podedesme tamén mandar noticias. Normalmente aquí comentábamos noticias, pero tamén se vai ben sen elas. Nada, respeto aos mamuts e vémonos a próxima semana. Bicos!